Non é unha parte do corpo, sobrecella, nefres, deda, cachoeira. É que non escoitei estas palabras na miña vida. Cachoeira soname como a cachete. Sobrecella será isto. Dedo... Nefres, que será? Nefres. A ver, E teño que decir nefres porque non teño nin idea de calé, entonces vou ir á aventura. vale, pois Rabo imos de boi, ver. rabo de vaca, rabo de besta, dixeme, Dios, que era esta? Resolvemos. Ai! Cachoeira. Cachoeira é unha ferventa. Nefres é nariz. Pois o de sobrecella tamén me sorprendeu un montón. Porque significa o mesmo que cella. É como que si tú decías aquí, no, porque parece Claro. que é encima da cella, sobrecella, pero non. Sería como... Vai a modo na bicicleta que vas ir de nefres. Sí.